Bueno, bo día a todos, ou boa tarde a todas e a todos. Imos dar comenzo ao pleno ordinario de 2 de setembro de 2021 do Concello de Fene, con 6 puntos na orde do día. Un punto primeiro, aprobación se procede da acta do pleno ordinario do 5 de agosto de 2021. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de contas das resolucións da Alcaldía dende o número 924/2021 a 1010/2021. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 3, aprobación se procede da proposta da Alcaldía de modificación da ordenanza fiscal número 22, reguladora da taxa por ocupación de terrazas de uso público por mesas e cadeiras, tribunas, tablados ou outros elementos análogos con finalidade lucrativa. Expediente 2021G 016/000001. Doi a palabra ao concelleiro de Facenda. Bueno, boa tarde. Esta modificación ben dictaminada da Comisión favorablemente. É a mesma que xa se trouxe con anterioridade, un pouco na liña de favorecer a hostelería local, no sentido de que aqueles que teñen que pagar polas súas terrazas, que na actualidade, además, están, en algúns casos, incluso ampliadas con respecto ao habitual no noso Concello, pois non teñan que pagar a taxa. Entón, o que se fai no punto é deixar sin efecto a taxa para o vindeiro ano 22. Algúnas intervencións? Partido Popular. O Partido Popular vai a votar a favor desta modificación da taxa das terrazas, como no seu momento tamén apoiou a exención do cobro desta taxa imposta, que se traía no ano 2020, hoxe outra prórroga a esa modificación, esa exención. Solamente, como pequeno apunte, lamentar que algo que o mellor estuvo ben no ano 2020 foi algo, unha decisión tomada polo Goberno municipal, o que tamén lle estaba o Partido Popular, tamén unha moción, pero lamentamos, como decía, que este Goberno municipal, despois de un ano e medio que comezamos con esta pandemia tan desgraciada que tanto está a afectar en todos os ámbitos, pero neste caso no económico, que se limita a traer unha prórroga da exención das terrazas e non sexa máis ambicioso de cara a responder as axudas cara a hosteleiros e resto de autónomos. O dito Partido Popular vai a votar a favor, como fixo no seu momento, a través de instar o Goberno a súa excepción. Gracias. Partido Socialista, algunha intervención? Nada. Esquerda Unida, Grupo Mixto? Bloque Nacionalista Galego? Non. Bueno, pois procedemos á votación deste punto número 3. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto número 4. A aprobación se procede da moción sobre o peche da oficina da banca no barrio de San Valentín no Concello de Fene, expediente 2021/G006/000234. Quería comentar que en este punto hai un pequeno erro cando, xusto antes da proposta dos acordos, se pon, por isto que o Grupo Municipal do BNG propón a aprobación dos seguintes acordos, ten que decir, non se trasladou así no dictamen, que o Grupo Municipal do BNG, Partido Socialista e Esquerda Unida e Grupo Mixto propón a aprobación dos seguintes acordos. Amendo que despois do debate desta moción se poña. Perdón? Sí, digo. Non se está encendido, sí. Respecto a este punto, coméntame os compañeiros que na comisión non foi debatida esta moción neste sentido. Entonces, lle rogaríamos ao señor alcalde que, dado que a convocatoria do pleno
pon exclusivamente que é o Bloque Nacionalista quen presenta esta moción, sin quitar nin poñer as diferentes apoios que podan existir do resto dos grupos políticos, simplemente porque nos parece unha cuestión de orden, nos parece unha cuestión de que as cousas teñen que estar claras e porque eso non se falou na comisión e que poderían cambiar a maneira de vir aquí a moción. Bueno, a mí o que me informan a mí é que se falou isto, precisamente, por eso poñemos que tampouco hai ningún problema en facer aquí unha modificación e punto, que non temos, ese non vai ser un problema, pero o que me comentan a mí, o que me trasladan a mí, é que por erro aquí se transcribe así e que... E que na comisión adherímonos á moción. Bueno, pois... Correcto. Bueno, pois, entón... Adherímonos a... Pois, non hai ningún problema. Vostede fez un comentario. Perdón, eu estaba na comisión e usted tamén se adhireu á emenda nosa. No. Deixou no... No. Vale. A ver, se lles... Non... Bueno, pois, mire, non vamos... Sí, perdón. Sí, vamos a ver, eu quero que conste en acta que no momento da comisión deixamos constancia de que nos adheríamos á moción do BNG e que nos sumábamos a ela. Entón, non sei onde está o problema. Quero dicir, están vostedes dicindo que non. Sí, nos adherimos á moción. Quero que conste. A ver, vamos por partes. Solamente unha última pregunta que nos gustaría que se poidera aclarar por parte da Secretaría Municipal na nosa descoñecemento cando existe un erro na convocatoria do pleno, en algunha parte do decreto da alcaldía que convoca o pleno, que quero recordar que deste luns pola mañán e o pleno se celebra os xoves, e sen que lles valga a vostedes de que pensen que se lle está dicindo nada malo, quero dicir, non é que señan vostedes 10, é que aparte forman parte do goberno. Se se advertiu ese erro é unha moción presentada polas tres formacións políticas que forman parte do goberno municipal, esa resolución teríase que proceder ao seu subsanación. Esta consideración que queremos transmitirlle, non sei, ao señor alcalde, a señora secretaria, se non lo pode aclarar. Vamos a ver, como pode ver vostede, e tampouco hai ningún problema en modificar agora este punto. Para máis non hai ningún problema porque non queremos dar máis traballo do que xa dá isto. A aprobación se procede, se fixan, da moción sobre o peche da oficina da banca. Ese é o punto que se trae a orde do día. E iso, en principio, é o que se acordou ou o que nos trasladan que se acordou. Que hai un erro, pode haber un erro na acta, perfectamente. Como non vamos a poñernos a modificar a acta, non pasa nada. Pasamos á lectura da moción. Perdón, e despois pasamos á lectura da moción e despois todos os grupos intervirán, veremos si isto por parte en este caso do BNG acepta que pase a ser unha moción conxunta de varios grupos, de tal, e xa está. E o falamos despois, se lles parece. Vale. Entonces, doy a palabra, en este caso, a portavoz do BNG. Boa tarde a todos e a todas. Pois a moción é sobre o peche da oficina da banca no barrio de San Valentino, concello de Fene. A exposición de motivos sería o proceso de concentración en entidades bancarias e a digitalización dos servizos ven resultando nunha continua reducción de oficinas bancarias ao longo de todo o territorio do noso país. E na medida en que o primeiro destes procesos atinxe a súa máxima expresión e o mercado, queda baixo o control exclusivo de 4 grandes entidades, o comportamento propio dun oligopolio. Abrollas en disimulo, quer en forma de comisións, quer en forma de reducción de oficinas, co prexuicio conseguinte ás persoas usuarias. O caso de Abanca é especialmente relevante por ser, con diferencia, a entidade con máis clientela no noso país, por ser resultado da fusión e venda das caixas de aforro galegas despois dun rescate milmillonario con diñeiro público e, curiosamente,
polo elevado número de oficinas pechadas. 5 anos despois de terse realizado a fusión das caixas e, polo tanto, cando as duplicidades deberían estar resoltas, a redución de oficinas en Abanca é a seguinte. Entre o 31 de marzo do 2015 e o 31 de marzo de 2020 pechou 52 oficinas, o 9% da súa rede. O ano seguinte, ata o 31 de marzo de 2020, pechou 61 oficinas, o 11,53% da súa rede restante. En estes últimos 3 meses, outras 12 máis, é dicir, o ritmo de peches aumentou desmesuradamente. Por suposto que todo este proceso tivo graves consecuencias para o emprego. As dúas caixas galegas sumaban no momento da fusión 7.845 persoas empregadas. Hoxe, o persoal da banca na Galiza ascende a 3.800 persoas, o 48,43% menos da metade. A reducción de persoal en ámbitos especialmente cualificados dentro de noso sector servizos, como é o financeiro, é un problema laboral de especial trascendencia para calquera sociedade moderna, mais neste caso, ademais, redunda nun grave retroceso na prestación dun servicio esencial para a cidadanía galega, sobre todo para aquelas persoas con dificultades para realizar os trámites a través dos medios dixitais. Dous ámbitos, laboral e servicios esenciais, nos que a banca deberá xogar un papel proactivo a favor do país, tal como a sociedade reclama, despois de ter recibido 9.000 millóns públicos para o saneamento de entidade e sendo como é unha entidade que obtén elevados beneficios ano tras ano no noso país. 157 millóns durante o primeiro semestre do presente exercicio e con volumen de negocio en termos anteriores á pandemia. O peche da oficina de Abanca no barrio de San Valentín é un novo exemplo. Trátase, como tantos outros lugares do noso país e da nosa comarca de Ferrol, dunha zona especialmente embellecida, mais que mantén un nivel de actividade moi importante, unha poboación que precisa dos servicios da oficina e que ven manifestándose en contra do anunciado peche durante todo o verán. Por isto, o BNG, o PSOE e o Esquerda Unida propoñen a aprobación de seguintes acordos. Punto número 1. O Pleno do Concello de Fene insta ao Goberno galego a realizar todas as accións precisas diante da Dirección da Banca para evitar o peche da oficina de San Valentín no Concello de Fene, polo que supón de perda de postos de traballo e de servicios á poboación. Número 2. O Pleno do Concello de Fene insta ao Goberno galego a exercer as súas competencias exclusivas en materia de consumo para garantir que a banca preste os servicios bancarios de calidade, co persoal, instalacións e horario preciso e que non supoñan a vulneración dos dereitos da poboación, en especial de máis vulnerável. O 3. O Pleno do Concello de Fene insta ao Goberno central a impulsar unha regulación do sector bancario que evite a concentración e centralización, atenda as necesidades de financiamento da economía productiva e asegure o acceso á cidadanía a servicios financeiros básicos próximos. 4. Dar conta destes acordos ao presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez, ao presidente do Goberno central, Pedro Sánchez, e aos grupos parlamentares do Parlamento galego. Esta sería a moción para que solicitamos o voto a favor do Pleno. Doy a palabra a voceira do Partido Popular. Nós queríamos facer primeiro unha pequena introducción do que estábamos a comentar algo. Perdone o certificado da comisión que temos aquí. Un tema de orden. Sí, estábamos comentando, a pesar de que na moción se leu, ahora mesmo se leu tamén Grupo Municipal do BNG, PSOE e tal, vamos a deixar que era Grupo Municipal do BNG e a modificación se fará unha emenda. Sí, se fará unha emenda por parte dos outros grupos para... podedes metelo agora como emenda. Xa podemos facer. Ben, pois entón... Por cuestión de orden, se nos permite, como xa se me dera a miña palabra, señor alcalde, me gustaría rematar, porque igual coa nosa emenda, lle rogaría por cuestión de orden tamén. Pois, bueno, aínda que me interrumpiran, non me parece mal, pero, bueno, lle iba a facer claro que lle acaba de advertir a señora secretaria no certificado da comisión
da Comisión Informativa de Dinamización Social e Transparencia no certificado da mencionada comisión que o que acompaña os asuntos do Pleno, poñen os votos a favor do Partido Socialista e de Esquerda Unida, pero en ningún momento poñen que ustedes adhieren. E continúa a moción como do Bloque Nacionalista Galego. Dito isto, nós non temos, evidentemente, nada en contra a favor, pero a documentación é a que ven co Pleno, non? E por iso queríamos que quedara moita constancia disto, que a moción que se ven aquí a debatir é do Bloque Nacionalista Galego, con independencia de como se remate. O máis importante, creo, que os 17 concelleiros, o alcalde, os 16 concelleiros que formamos parte deste Pleno, estamos todos en contra do peche da oficina de San Valentín. En contra estivemos no seu momento e seguimos estando agora. Pero dito isto, igual que se vai a facer a emenda de adhesión do resto das formacións políticas neste momento no Pleno, a nós tamén nos gustaría adherirnos tamén a estes acordos. Así yo trasladei ao alcalde e me gustaría propoñer unha emenda. Sen deixar de estar de acordo en maior ou menor medida con os acordos que se traen aquí a este Pleno, consideramos que hai unha falta clara do principal responsable e autor do peche da oficina de San Valentín, que é a dirección da banca. A banca é a que toma a decisión de pechar San Valentín. Sorprendentemente, en todos estes 4 acordos, todos os acordos, non se fai alusión en ningún momento ao principal responsable. Por iso, dentro do Partido Popular, nos gustaría engadir un punto que nos dá igual que seña o primeiro, que seña o cuarto, que seña o terceiro, pero que sí consideramos que é absolutamente necesario, que requerir, un punto que sería igual ao primeiro. Na súa redacción, o Pleno do Concello de Fene insta a dirección da banca para que reconsidere a súa decisión e manteña aberta a oficina de San Valentín no Concello de Fene, que suporía unha perda de postos de traballo e de servicios á poboación. Esta é unha emenda que fai o Partido Popular a esta moción. Rogaríamos que se aceptara en a función o Partido Popular, dende logo, que está totalmente en contra do peche da oficina de San Valentín. Xa lle anunciamos o voto, o Partido Popular vai a votar a favor desta moción, pero nos gustaría tamén facer unha declaración conxunta que fora de todos e que realmente requerir a dirección da banca non exclúe absolutamente para nada o resto dos acordos, nin disminuye o resto de responsabilidades que poidan ter todos esos organismos que se están a requerir nesta moción. Gracias. Partido Socialista, alguna intervención? No, simplemente repetir que nos adherimos á moción. Esquerda Unida. Sí, nós tamén repetir que nos adherimos á moción e lamentar que para o PP o máis grave desta moción que se presenta sexa se nos adherimos ou non na comisión ou se nos adherimos agora, aproveitando un erro material que pode quedar perfectamente clarificado co visionado do vídeo. Pero, é triste que este sexa un problema tan grave para o Partido Popular diante do que está a acontecer coa banca. Como Esquerda Unida non ten ningún problema en adherirse á moción antes ou despois, nos adherimos agora. Pero sí queríamos deixar constancia de algunha cousa. Queríamos deixar constancia de que, a mí me sorprende moito a preocupación do Partido Popular e esa emenda de adhesión agora, neste momento, cando levamos a data de hoxe 10 concentracións fronte á banca, contando a de hoxe na Coruña. 10. O Partido Popular de Fene non estaba en ningunha, a pesar de que ten 6 concelleiros e concelleiras en Fene. Para nós, eso, o que ven a significar é que o Partido Popular de Fene, o peche da oficina de San Valentín, ya trae o pairo. Pero se considera satisfeito, se lle inclúen un punto na moción, ollo, para requerir á banca, e leo literalmente, para que reconsidere e evite o peche da oficina. Menuda presión. E que eu, si son calquera dos altos cargos da banca, eu mañá do orden xa de que abran. E que, é increíble. Esta é toda a contribución que fixo o Partido Popular de Fene en contra do peche da banca de San Valentín. Brilou pola súa ausencia no apoio á veciñanza, non só a de San Valentín, porque esa oficina, pola súa situación,
era utilizada por moitos veciños e veciñas de Fene, desta zona de Fene. E non de Fene. Hai xente que viña de outros concellos e aproveitaba para facer recados e aproveitaba precisamente a situación para facer, xestións na oficina de San Valentín. A banca, aproveitando que hoxe era a concentración na Coruña e que a coordinadora promotora destas concentracións, que non ten cor político, é unha coordinadora encabezada por veciños e veciñas, aproveitando que toda a xente que participaba nestas concentracións estaba na Coruña, aproveitou así de xeito civilino para empezar a desmantelar a oficina. Para nós, o máis miserable que pode facer a banca, entre outras cousas, e incluso cobrar comisións de mantemento de ata 100 euros anuais, incluso a familias que son perceptoras de axudas municipais, dunha risga, dun ingreso mínimo vital, ou que viven por debaixo do límite que debería de ser. Isto sin falar do rescate á banca. Rescate que o Goberno de Rajoy, naquel momento, non fixo con autónomos nin con empresas pequenas, privadas, que moitas veces se ven con auga ao cuello e nunca se lles botou unha man como se fixo coa banca. Un rescate que, por certo, non vamos a ver ningún peso. E agora a banca agradece ese rescate quitando servicios, reducindo horarios de atención ao público, que esa reducción de horarios chega incluso a que se te atopas fora, esperando para poder entrar, xa que dentro da caixa hai un límite por tema da pandemia, se te atopas fora e dan as 11, te vas á casa e volves mañá. Ese é o agradecemento da banca. E merma cada vez máis a atención de xeito especial á xente maior, que a xente maior non entende nin de caixeiros automáticos nin de banca electrónica. Pero, ademais, a banca se vai aproveitar destas subvencións que o señor Feijóo lles vai a dar para poñer caixeiros automáticos. Pecha a oficina, bota a xente á rúa, os directivos xa os colocaremos, que ese sí que os hai que coidar, pero vos vou a dar cartiños para que deixedes caixeiros automáticos. Pois, polo tanto, evidentemente, nós vamos a votar a favor. BNG, se acepta a emenda. Sí. Nós, por suposto, aceptamos a emenda de que se unen o Partido Socialista, Esquerda Unida e o Partido Popular. O que sí non imos aceptar esa emenda que diga agora o PP, porque nós consideramos que esa emenda estaría chegando un pouco tarde, porque tanto o alcalde como xunto coa coordinadora deste tema sobre o peche da banca que surde en San Valentín, pois xa tuveron reunións co director territorial e co director de zona e consideramos que esta parte xa está superada porque non houbo ningún tipo de acordo, nin houbo ningún tipo de marcha atrás. Polo tanto, consideramos que, si queren, nos poñeríamos un punto quinto, sería de dar conta a dirección da banca deste acordo plenario. Con esas dúas enmendas, unha ronda nova ao Partido Popular. Eu creo que hai problemas de audición, non? Vou intentar gritar un pouquiño máis. A exposición do Partido Popular no sentido da moción creo que foi clara. Presentamos unha emenda na comisión, presentamos unha sugerencia na comisión e traemos unha emenda aquí. Pero fora de presentar esta emenda, nos anunciamos o noso sentido do voto antes de que falara a portavoz de ningún partido, que foi a favor. Non se lle puso absolutamente ninguna pega a esta moción, non se correxiu ningún punto nin coma. Sumamos, non restamos, sumamos. E mire, non é ningún problema que os partidos políticos que forman o goberno, como é o Grupo Mixto e o Partido Socialista, a súa intención fora aderirse e non se aderiron. Non é un erro, porque os erros se corrixen. E a documentación ven ao pleno. E usted, señora concelleira do Grupo Mixto, debería de revisala e ser dilixente cos votos que usted manifesta. Dito isto, que asuma do Partido Popular e facendo oco de algunha das súas palabras, decirlle que vostede
non está en contra das entidades bancarias, polas súas palabras e pola discusión ou a crítica que pode ter a emenda esta do Partido Popular. E, mire, lle vou explicar unha cousiña que para que lle quede claro, pero claro, cando alguén non aporta, non mira, se senta aí, xa está, non o sabe. O pleno é o sitio, é o lugar no debate das mocións donde a lei nos permite aos distintos grupos municipais plantexar as emendas que consideremos pertinentes e os proponentes aceptalas ou non. Lles guste ou non o guste. O tempo é este e o estamos a facer correctamente. Vale? Entendo que alguén que ao mellor non aporta absolutamente nada, máis que ir a rebufo, e mire, lle diría a vostede que teña moita consideración coas palabras, porque me acordo de que lle pareceu moi mal dunha persona que dixo me la trae al pairo, non? Creo que foi así. E usted a volve a utilizar agora. O sea, da persona que vostede non podía ver diante, utiliza as súas palabras. O cual, pois temos que felicitala, porque, por fin, empeza a utilizar algo de criterio. Dito isto, queremos decir que lamentamos que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego non engada este requirimento ás entidades a banca, pese a que hoxe víamos na televisión, escoitábamos pola radio, pero veíamos na Televisión Española para Galicia o señor alcalde manifestándose diante da sede da banca, o cual nos parece correcto, acertado, etcétera, etcétera, que era o sitio. Pese a eso, e aínda que o Goberno entenda que non hai que requerir a banca para que rectifique a súa decisión, que a señora concelleira de Grupo Mixto dalle moita risa, que se lle requira a banca para que reconsidere a súa decisión e manteña aberta a oficina de San Valentín, pero nós consideramos que sería o mellor. Dito o dito, nos parece un pouco desacertada, non consideramos que as palabras da voceira do Grupo do Bloque Nacionalista Galego non son correctas, chega tarde, non chega tarde. Eu creo que estamos no momento de debatir unha moción que se vai a estar aos distintos grupos, o presidente da Xunta, o presidente do Goberno de España, e que tamén non sobraría instar a dirección por moitas das conversas que se estén a levar por parte do alcalde, que é a súa función facelas. Pero, dito isto, o Partido Popular tamén se vai adherir a esta moción coa inclusión dese punto do acordo que introducía agora a voceira do Bloque Nacionalista Galego, que nos gustaría que se reiterara a súa redacción. Non sei se hai algunha intervención. Se non hai máis intervencións, sería aclarar dúas emendas. Unha que, xusto antes dos acordos, sería, é por isto que o Grupo Municipal do BNG, do PSDG, de Esquerda Unida e do Partido Popular propón a aprobación dos seguintes acordos. Sería esa emenda. E a outra, engadir un punto número 5, que sería dar conta á dirección da banca deste acordo plenario. Entón, con esas dúas emendas, pasamos á votación deste punto. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Punto número 5, mocións urxentes, non hai ningunha. Pasamos ao punto número 6, rogos e preguntas. Lle dou a palabra, se lles parece, facemos o que fixemos xa en outra ocasión, ou outras dúas ocasións. Dou a palabra á voceira do Partido Popular para facer rogos e preguntas, porque para máis penso que despois hai que, responderán tamén tanto as que fagan este pleno como as que había pendiente do pleno anterior. Señor alcalde, se poidera ser, nos gustaría que se nos respondera as preguntas do anterior pleno, porque realmente hai algunhas que volvemos a traer reiteradamente e non nos gustaría repetilas e que se quedaran sin contestar. Ou rogaríamos ao señor alcalde que nos permitise, unha vez que se contestara as preguntas por parte dos distintos concelleiros, e nos daría outro turno por se algunha das preguntas quedara sin contestar.
Sí, vamos a ver. Creo que xa o fixemos así outra vez. Por eso mismo. Despois, ao final, se queda algunha sin responder, porque non poden vostedes volver a decir, oi, quedou esta ou quedou a outra. Non facer novas, pero facer, por exemplo, o que quede sin responder, poden aclaralas, lógicamente. Vale. Entón, por favor. Sí. Continuamos pendientes de entregarnos un informe emitido polo enxeñeiro municipal que se enviou á subdelegación do Goberno en relación ao Parque Eólico de Cabeiro e reiteramos a solicitude. No rexistro de entrada do 10 de agosto presentouse unha relación de horas por acudir ao equiocio día 5, 6, 7 e 8 de agosto. Entendemos, vemos o nome dunha persona, entendemos que sería un agente de policía local, pero nos gustaría que se nos lo aclare, porque non conocemos ese nome. Bueno, non sei, igual non é un policía local, que se nos aclare. Non vamos a dicir o nome do traballador que solicita eso. É unha traballadora, para que quede así, que acudiu ao equiocio 4 días en agosto, pero tampouco sabemos quen. Queríamos saber se é un policía, que realmente, se non o é, ou o que fomos a facer o Concello ao equiocio, non? En el Green Power volve a solicitar a instalación dunha torre temporal con anemómetro. Queremos saber cal é o motivo, xa o pedirán antes. O AMPA do Ramo solicitou un paso de peóns que non podan invadir os vehículos e nos gustaría saber se xa se fixo, se non se fixo, que previsión se ten de facer, que nos lo expliquen. A Axencia de Protección de Datos se dirixe ao Concello de Fene notificando o traslado dunha reclamación e solicitud de información dun reclamante manifestando que exercetou o seu dereito a acceso a datos personais sin que recibira a resposta legalmente establecida. A que se debe isto? Que o Concello non lle dera resposta. A resolución de alcaldía, a través dunha resolución de alcaldía, vimos que a licitación do contrato de suministro de un biotriturador quedara deserta e, posteriormente, noutra resolución, aprobase un expediente de suministro dun equipamento para xestión ambiental para a biotrituradora e trator cortacésped. Que pasou? Se sacaron antes por separado, non se presentou ninguén, polo que vimos, e agora o sacan todo xunto. Que nos expliquen un pouco como foi este procedimento de contratación e a que se debeu. Respecto do crédito que había con SEPES pola venta das parcelas de Vilar do Colo, queríamos saber se se fixo algo neste ano medio de goberno. Tamén queremos preguntar se recepcionou a obra dos nichos columbarios, canto teñen pensado abrir o procedimento para atribuir as concesións e que criterios se van a seguir para manter a orden de peticións realizadas por rexistro, porque somos todos conhecedores que existen dende que se anunciou a obra a finales do ano 2019, que empezaron a entrar solicitudes de distintos interesados no Concello. Entón, nos gustaría saber se van a entrar en conta esas solicitudes ou se vai abrir outro novo procedimento. Tan defensores, e moi a colación sobre a intervención anterior de algún concelleiro, de algunha concelleira, son tan defensores da política social, colaborando co Goberno de Madrid, triplicaron o precio da luz. Queríamos recordar tamén este pleno cando se escandalizaban, traían mocións para debatir aquí pola subida dese 8%, pero resulta que de 38 a 40 megavatios hora estamos pasando 130 horas. 130 euros. Nos gustaría saber por parte do Concello, en concreto por parte da Concelleira de Política Social, que ten pensado facer ao respecto. Se ten algunha medida, porque isto non é de antes de onte, isto xa levamos bastante tempo así e, desgraciadamente, parece que a cousa non vai a mellorar, o inverno está aí, é moi duro, non? Queríamos saber, por eso, se vai aumentar a partida de servicios sociais para facilitar as clases desfavorecidas e perxudicadas por esta bestial subida, se van a tomar algún tipo de medida tamén de aforro no suministro do Concello. Hai que ter en conta que o importe consignado nos recentes orzamentos que se acaban de aprobar fai prácticamente 2 meses, terán que multiplicalo por 3, non? Que nos expliquen un pouco por iso. Tamén, en canto ao bono transporte universitario, somos todos coñecedores que o transporte vai a ser gratuito hasta que aquí se financiaba os traslados dos universitarios á Universidade da Coruña,
Pero ora, eso é gratuito hasta os 21 anos, aínda que sabemos que a xente, que os estudiantes non rematan moitos deles a súa carreira, unha por anos e outras por que non, os 21, queríamos saber que se vai a facer con esas partidas. Serán menos os solicitantes deste tipo de axudas, queremos preguntarlle ao Goberno se teñen pensado facer algún tipo de subvencións para axudar tamén aos estudiantes, pero de algunha outra maneira, non? Continuamos pendientes de saber que pasa cos axudas aos autónomos do ano 2020. Continúan pendientes de tramitar aquelas que quedaron aí, xa lle preguntábamos á concelleira de promoción en diversas ocasións. Tamén preguntarlle nestes momentos se ten pensado, previsto, convocar axudas para o ano 2021. Tamén ordenanza de servicios sociais. Nos anunciaba fai 3 meses neste pleno que xa estaba redactada e que se traería ao pleno. Queríamos saber a que se debe este retraso. De non ser así, rogarlle que nos explique se está redactada, se está rematada, se está finiquitada, porque fai 3 meses nos decía que prácticamente estaba lista por parte de servicios sociales. Que é o que está a interferir niso? Tamén queríamos preguntar se fixeron algo sobre a denuncia dos montes comunais sobre o vertido ilegal en Marraxón. Tamén queríamos preguntar pola modificación da mellora de xestión do ciclo integral da auga, se por parte do Concello se presentou algunha alegación que está a rematar o plazo. Tamén queríamos preguntar por unha factura do 5 de agosto, o mantemento do Parque da Fraga por máis de 13.000 euros. Queríamos saber que se fixo con eso. En canto ao tema de personal, preguntarlle como está o tema do regulamento do traballo. Nos preguntan que foi un tema que se levou a unha comisión a unha mesa de negociación fai 2 meses, se trouxo o pleno sin informe xurídico. Queríamos saber, nos xa advertíamos nesa mesa de negociación que sin informe xurídico non se podría debatir no pleno, trouxose igual, está aí paralizado e os traballadores preguntan por el. Leva máis dun ano sacando, este ano está a convocatoria de emprego, aí presente, levan máis de un ano sacando listas de sustitucións de prazas que están convocadas, están aprobadas do ano 19, do ano 18, do ano 17. Nos gustaría pensar cando van preguntarlles cando van a facer unha convocatoria á altura das necesidades do Concello. Volvemos a ver que volven a aprobar a sacar unha bolsa de arquitectos técnicos cando é a oferta pública do ano 19. Queremos preguntarlle ao señor alcalde cando ten pensado convocar. A Xunta de Galicia convoca, os distintos ministerios están a convocar, pero, por favor, que levamos un ano e medio se teñen pensado algo, non? Hoxe traíamos esa prórroga de alguna maneira. Bueno, a anterior pregunta nos gustaría facer un senalamento que queremos rogarlle tamén en relación con eso que deixe de crear temporalidade no Concello, porque non sei se está a ver as recientes sentencias, etcétera, etcétera, etcétera. E se está limitando a crear temporalidade, non? Teñen proxectado algún cambio máis de ordenanzas, máis alá desta que se trae aquí, que é unha prórroga da exención das terrazas. Bueno, esta xa preguntábamos na anterior comisión, que continuamos pendientes desa documentación para saber o número de usuarios destinatarios de SAF Libre e de SAF Dependencia. Queríamos saber tamén se existe algunha previsión. Estamos en setembro, se por parte do Goberno se está a traballar no orzamento do ano 2021, se o está traballando, se non está, rogarlle que o faga e que nos informe ao respecto. Tamén vemos un movimento moi importante, moi significativo no rexistro en relación a unha serie de requerimentos que se están facendo ao xuzgado por parte de Fiscalía e Política Social é relativa a asuntos de menores. Non sei se é debido, nos gustaría saber se é debido a unha falta de dilixencia por parte do Concello
en atención aos requerimentos, porque agosto non suele ser un mes no que por parte de Fiscalía se efectúen, salvo en instrucción, requerimentos. Entón, queríamos preguntar se están cumplindo as fechas, as datas de atención e as solicitudes de estes órganos competentes. E tamén nos chama moitísimo a atención que na Xunta de Goberno local do 19 de agosto o único que se levaba era a concesión de 5 licencias de terrazas que estaban pedidas no ano 2020. Tamén rogarlle ao Goberno municipal que a farola que está na carreteira que va por diante da altura do Tortoni que vai a Neda, na estrada que vai a Neda, continúa sin reparar. Xa é o terceiro pleno que requerimos esta reparación. Tamén advertir que existen desde fai 2 meses distintas luminarias na Nacional 6, despois da Ruber, e rogaríamos que se proceda a súa reparación. Tamén denunciar a existencia de maleza, ratas que hai na rúa por detrás de Muebles Placer, no Cádabo, e tamén en frente do edificio de Vicente Rei. Moi ben, pois vamos alá. Se lles parece, empezo eu. Hai algunhas cousas directamente e outras xa as podo ter eu tamén de man. Vamos a ver, a primeira que nos facían é que pedían un informe do enxeñeiro por tema sobre o plan eólico, non sobre o de Cabeiro. Está feito, yo pasaremos entonces estes días. Me parece que o pediron en comisión e tiñan pensado, polo que me dio o concelleiro, levarlo á seguinte comisión. Entonces, se lles parece, xa lles entregarán ali directamente toda esa información. Estaban falando, nos preguntaba precisamente por o tema dos EPEs, de esos famosos cartos que nos debe os EPEs desde fai, pois 15 anos ou 20 anos. Non sei, desde cando sea. Pois xa falamos 2 veces con responsables dos EPEs e quedamos en que ao longo, despois do verano, teríamos unha reunión, probablemente se acerquen polo Concello, para ver se podemos tratar ese tema e a ver como podemos recuperar eses cartos, vamos a decir, de forma amistosa, se é posible. Ben con o pago de cartos ou incluso con algún tipo de parcela que nos poidan compensar con esa reclamación que temos aí pendente desde fai tantos anos. Pero xa se falou un par de veces e esperemos que a finales deste mes de setembro, principios de outubro, teñamos xa unha reunión con responsables dos EPEs. Me falan sobre a recepción da obra dos columbarios. Efectivamente, eso está recepcionado xa se recepcionan fai uns meses. E sobre, decía, se habría un novo procedimento sobre as solicitudes dos nichos. Sí, vamos a ver, non só no ano 19, cando di vostede había solicitudes, non sei, xa fai anos, bastantes anos, se comentara xa a posible ampliación e había en este Concello por rexistro, non sei se eran 50, 60 ou incluso máis solicitudes. Entón, o que se fará é que cando teñamos todo listo, se fará un procedimento novo. E a xente que ten metido algo por rexistro se lles avisará tamén persoalmente, porque terán que volver a solicitalo. Lóxicamente, hai entradas de rexistro desde fai ao mellor 6, 7 anos solicitando nichos que non están atendidas. Entón, a esa xente se lles avisará a todo o mundo para que, cando se inicie o procedimento, aparte de facer, lóxicamente, público todos como terán que facer as solicitudes, cando, plazos, vai ser desde logo a misión deste goberno que se entere todo o mundo e, por suposto, canto máis xente este enterado, mellor, non? Despois me comentaban algo da oferta de emprego. Pois mire, estamos falando, precisamente, se están preparando prácticamente a oferta de emprego público a maior parte das
das convocatorias. Tardaremos porque, bueno, como ben saben, incluso, pues agora mesmo hasta estamos sin tax. Quero dicir, a falta de personal moitas veces para poder avanzar en esas ofertas públicas nos está levando moito traballo. Pero, bueno, saldrán adiante moi pronto. Me imagino que terán nas próximas comisións, terán información desa oferta pública de emprego. Creo que... me comentaban, efectivamente, algo tamén que se aprobou en Xunta de Goberno Local, aprobadas as terrazas, pois efectivamente, por fin, ainda que sea con retraso, pero por fin en este Concello se empezan a dar licencias de terrazas que, como vostedes ben saben, non era moi habitual. Sí, bueno, pois parece mentira que non sepan vostedes como estaba a situación das terrazas en este Concello. Parece mentira. Pois, bueno, como poden ver, están empezando a salir expedientes pa diante, se están empezando a conceder as terrazas, que, bueno, que xa é un traballo bastante costoso pola cantidade de requerimientos que teñen en ocasións, porque non é solamente o Concello, sino que teñen que ter permiso de moitas outras administracións. Pero, bueno, ahora se están sacando estas licencias para diante. Entón, pasolle a palabra á concelleira de Persoal. Ben, pois, en relación á contestación sobre unhas horas que aparecen dunha persoa de que ocio, esa persoa era a traballadora ou é a traballadora que está na caseta de turismo e foi ali porque se puxo un stand sobre Fene, fixo pois ali o traballo que estaba facendo aquí, trasladouno a Equiocio e houve aí pois algunha hora de máis que se lle compensará, evidentemente. Con respecto ao regulamento do teletraballo, houve un parón no verán, pois polas vacacións, basicamente, do persoal deste Concello, e retomaremos agora en setembro. Este sería un dos puntos a retomar, pero hai que facer un par de modificacións en algún documento, pero estaría prácticamente pechado. E con respecto ao tema que fala das farolas da Ruber, xunto coa concelleira de Servicios, estamos traballando con Fomento para que nos facer un plan de seguridade para poder cambiar todas esas luminarias que están fundidas con seguridade. Evidentemente, ahora, co estreitamento desa estrada e coa mediana que hai, nos puxemos en contacto con eles e si ven que vamos a necesitar axuda por parte de Fomento, polo tanto nos dixeron que esperáramos a que pasara o verán e que se poñerían en contacto con nós. Respecto ás preguntas que teño do pleno do mes pasado, sobre a instalación das bandas rugosas, entendemos que vostede decía no peirao de Perlío, era, non o que temos é unha reclamación, sería no de Maniños, sendo unha estrada que non é nosa, pois desde aí, igual que anteriormente, coa concelleira de Servicios, se puxo en contacto coa Diputación e, teñen para a próxima semana unha reunión para falar de moitas cousas, pero esa sería unha delas. Sobre un papel que entrou por rexistro dunha persona solicitando información sobre as bolsas de emprego, nos consideramos que era que pide información sobre cales serían as funcións das bolsas, que é certo que todavía non se lle contestou por exceso de traballo, pero estamos en tempo e se lle contestará. Carreira profesional, pois exactamente igual que o regulamento, e houve un parón polo verán, polas vacacións do persoal, e retomaremos isto agora tamén en agosto, en setembro, e creo que eu non tiña ningunha máis que eu teña anotado. Concelleiro de Facenda e Urbanismo. Sí. En canto as preguntas que fixeron agora, que podan ter que ver coas miñas delegacións,
En canto ao segundo anemómetro este do que din, pois lles darei información, porque o segundo torre anemómetro que preguntan, lles darei información porque non sei máis que o que, bueno, que se hai unha solicitude, non? O que acaban de decir. En todo caso, na comisión informativa, que antes que o pleno, ou no vindeiro pleno, se pode dar explicación de como está eso. Despois, en relación ao mellora do ciclo integral da auga, si o vimos, e como saben, se acaba de incorporar unha nova enxeñeira, que será que quede Inés, que quedará unha temporada aquí en tanto non se saca a praza definitivamente, e procuraremos que se podan facer, polo menos ter un informe ou unha valoración si consideran que técnicamente se pode facer algunha consideración ao respecto dese documento. Despois, orzamentos do 20, dixo do 21, entendo que é para o 22, lóxicamente, en setembro, neste mes, empezaremos a traballar, xa hai concellerías que teñen cousas avanzadas, pero sí que empezaremos a traballar para ter orzamento en tempo e forma, e nos cambios de ordenanzas tamén digo si é posible, porque, como saben, requiere traballo técnico, importante, e agora mesmo o Concello está traballando moito en moitos frentes pola paralización que tiña, e non vamos a afondar nos distintos aspectos que tiñamos parados, e os recursos humanos, se non nos dotamos deles, ainda que seña temporalmente, pois é imposible sacalos adiante, como vostedes ben saben, porque non fixeron nada. En canto ás malezas, me encanta oír da súa boca que hai malezas neste Concello. Porque, mire, hai 2 anos, e hai 3 anos, e hai 4 anos, había malezas. E cando este concelleiro chegou á Concellería de Urbanismo, non é que houbera malezas, a que había expedientes sin darlles para adiante parados nas mesas dos funcionarios. Pero non un nin 2, centos. E, encima, como vostedes saben, a pandemia é unha situación que non nos excusa a nós, pero que si excusa a xente que utiliza de excusa, porque non se podía mover, porque non podía ir ás fincas, etc. E dígolle máis, se están facendo execucións subsidiarias, se están poñendo multas e se está incoando expedientes como nunca. Desafortunadamente, a ausencia de personal en momentos puntuais tamén provoca que a veces se paralicen esas tramitacións. En todo caso, non se preocupe, tomamos nota do de Mobles Placer, Río Cada, todas as que vostedes digan, e moitas máis que siga habendo. E afortunadamente, a xente, como sabe que hai un policía dedicado a iso e que hai personal administrativo dedicado a iso, denuncia cada vez máis porque sabe que esas denuncias teñen saída, teñen fin. E se van resolvendo, afortunadamente. En canto ao que dixeron no pleno anterior que preguntaron, na zona de Limodre, Praias, o Concello non fixo ninguna actuación de desbroces, ni de limpezas, ni en fincas que non foran municipais, ni moito menos. En canto ao tema de terreos, preguntaban se no orzamento era a crédito. Sí, tal como está no orzamento é a crédito que pediremos en función do que compremos. Así está no orzamento. Os 200.000 euros que figuran no orzamento de ingresos van a cargo de decreto que se xestionará en función do gasto que se realice, capítulo de gastos 200.000. Esa é a limitación que nos puxemos. E se non os gastamos, unhas por outras. En canto a que parcelas, xa o expliquei moitas veces, son aquelas terreos que no plan de urbanismo se indica que deben de ser prazas, rúas, equipamentos, etc. Claro, miren o pexón e xa ven cales son. E moitas delas, desafortunadamente, os nosos veciños e veciñas teñenas bastante regular, ou mal inscritas, ou sin inscribir, ou aínda a nombre de persoas que non son hoxe titulares en distintos documentos e teñen que arreglar. E iso dificulta a compra de moitas delas. En todo caso, faremos o que poidamos dentro da nosa capacidade e non vamos a facer nada que vaya en contra do que é o que indica o noso plan de urbanismo e o que é o sentido común do desenvolvemento do Concello. Despois, outra cousa que preguntaban
que me facían un rogo que eu non dixera que non se podían facer casas en Magalofes. Claro, faltoume dicir con seguridade xurídica. Con seguridade xurídica non se poden facer, con inseguridade xurídica podese facer de todo. E en relación a iso, e que me facían tamén un rogo, e eu lle rogo que se cercionen do que vostedes preguntan e reiteran, a aprobación das modificacións do plan e do propio plan, rematan no pleno nos concellos de máis de 50.000 habitantes. Nos de menos non. E se non lean a lei e o regulamento que aprobou o Partido Popular. A Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda preguntaron aquí e lle preguntaron á Conselleira de Medio Ambiente, porque era a Consellería de Medio Ambiente, e xa tiraron en línea recta, que preguntaban polas licencias e comunicacións previas do Concello. Están facendo a Consellería, desde a parte de Territorio, desde a parte de Urbanismo, un análise dos prazos de outorgamento de licencias. Entón, se fixo desde FENE, as últimas 50 licencias, comunicacións previas, que se diron do Concello, todo relativo a vivendas, é o que lles interesaba, pois se lle deu traslado á Consellería das últimas 50 e tamén daremos conta na vindeira comisión. E en canto ao que preguntaron eu creo que de Urbanismo e de Facenda, está todo respostado. Gracias. Cris, Conselleira de Formación e Emprego. Boa tarde a todos e a todas. No último pleno, a min persoalmente non se me formulou ningunha pregunta. Si se interesaron pola subvención do APROL, dirixíndose á Conselleira de Promoción Económica. Entón, vou contestar eu, xa que os traballadores do APROL dependen da Consellería de Formación e Emprego. Comentar que os dous peóns iniciaron o seu traballo o día 29 de xullo e que están adicándose e se van a adicar a tarefas relacionadas coa prevención de incendio e mantenimento forestal e desbroce de camiños. Estuveron xa desbrozando polas parroquias de Limodre, en Maniños e en Sillobre, entre outros, e van a continuar nesa laboura. Gracias. Cultura. Hola, boa tarde a todas e todos. En canto á pregunta que realizan sobre o bono do transporte, miraremos durante este mes de setembro e antes de que comece o curso universitario as diversas posibilidades, pero a día de hoxe todavía non temos ninguna medida tomada. Eu revisei, preguntei aos compañeiros porque no plano anterior me tiven que marchar antes, non había ninguna outra pregunta para a cultura e mirei a acta e tampouco o vídeo da acta tampouco vin. Se é un erro, pois que me digan se había algunha e a contestarei. Grazas. Deportes e ensino? Pois eu hoxe penso que non había ningunha. No que do pleno anterior estaba referente a que consistía o peche perimetral do Berlío, pois eran os límites exteriores das propiedades, os muros e as redes, e podáronse as ramas das árboles que se metían na rede do peche perimetral e se fixo un desbroce de toda a maleza. Despois, en canto ás queixas sobre a absoluta despreocupación, pois non sei, pero porque está todo listo para o comezo da pretempada. Durante o peche das instalacións, como non se utilizaron, realizáronse tarefas de acondicionamento noutras instalacións. Está xa contratado o mantemento dos 2 campos para este ano. Despois sobre o contrato do mantemento das instalacións, pois se fixo primeiro un prego, que fixemos logo unha serie de modificacións para o mantemento completo do campo dos Pinares, no mesmo horario de apertura da instalación, co desbroce a maño das zonas das gradas vellas e dos vestiarios vellos. Despois, sobre se se prescindiu de algún servizo, durante o estado de alarma e mentras estiveron as instalacións pechadas, prescindiuse do servizo de conserxería, pero non do persoal, xa que todos estiveron igualmente contratados, realizando tarefas de limpeza, desinfección, acondicionamento e mellora das instalacións que se engloban tanto en mantemento preventivo como correctivo. Despois, sobre os desfibriladores, o contrato rematou en febreiro de 2020, polo que se retiraron, e están solicitados orzamentos para o novo contrato que será de arrentamento e incluirá todas as instalacións deportivas, incluído o ximnasio da Casa da Cultura, que antes non estaba, e colocaránse durante este trimestre.
En canto a ensino, dos traballos de mantemento que están facendo, se están facendo, xa se fixo bastante obra según as prioridades das directivas dos centros. Penso que nada máis. Gracias. Concelleira de Servicios Sociais. Sí, bueno, vamos a ver. Con respecto ao pleno anterior, me preguntaban por unhas queixas en servicios sociais por cambios de citas sin data. Bueno, eu mirei a única queixa que recibimos e non foi por cambio de cita sin data, foi por alguén que lle parecía que se tardaba moito en darlle unha cita, se atendeu e non era un cambio de cita sin data. Os cambios de cita, cando os hai que facer, normalmente se fan, e deberían de sabelo, porque se algunha traballadora social recibe cita médica ou algo urxente que ten que atender o día que ten cita a atención ao público, esas citas se cambian inmediatamente para o día seguinte. Por lo tanto, nunca se deixan sin data. E se se deixan sin data, pois vostede me dirá quen e onde, porque nós non temos constancia desa queixa. Con respecto ao SAF que me preguntaban no pleno anterior neste momento, as horas do SAF básico están ao día e non hai prácticamente ningunha pendente máis alá do que vai xurdindo no día ao día. En dependencia quedan, ahora mismo, 1.680 horas por axudicar. Normalmente, a 31 de decembro, están todas as horas a cero. Con respecto á subida da luz, un escándalo. Asegúrolle que me parece un escándalo. Pero, bueno, se non tiveramos privatizado as eléctricas, o mellor ahora non estaríamos nesta situación. Que podemos facer nós dende Servicios Sociais de Fene? Protestar e rexeitar, pouco máis. Con respecto ás partidas de Servicios Sociais para isto, neste momento non necesitamos aumento. Tamén lle garantizo que non se vai deixar a ningún veciño nin veciña que perda o servizo da luz por non poder pagala. No momento que iso ocurra, se non tuveramos partida, falarei con quen teña que falar e mirarei de ampliar a partida. Pero lle garantizo que non vai a quedar ninguén que veña por Servicios Sociais pedir axuda para isto sin atender. Con respecto á ordenanza de Servicios Sociais, mire, eu lle pediría que tomara nota, vale? E, se non, por favor, visualicen os vídeos antes de vir. Eu non lle dixen que estaban para rematar, nin lle dixen que as traería ao pleno. Lle dixen, literalmente, que estaban rematadas, vale? Rematadas. E que estaban entregadas donde tiñan que estar á espera da súa fiscalización. Cando as persoas que as teñen que fiscalizar teñan tempo para para facelo, e nos den o ok ou corrixamos o que temos que corrixir, daquelas traeremos ao pleno. Vale? Creo que o dixen así e o volvo a repetir. Ben. E con respecto ao aumento no rexistro de requerimentos sobre menores, miren, nós tivemos dous. Vale? Un era para finalizar un expediente e outro era para iniciar outro expediente. E claro, con menores, pois non ten que ver que sexa agosto ou que sexa xaneiro ou que sexa novembro. Son menores, hai que atendelos, ou persoas que precisan axuda no mes que sexa. Polo tanto, un era un requerimento de un expediente para pechalo en menores e outro para abrilo, empezar a actuar con el. Non teño nada máis. Grazas. Concelleira de Promoción Económica e Turismo. Hola, boas tardes. Respecto á primeira pregunta que se me plantexou no pleno anterior, xa contestou a miña compañeira Cris, que en realidade viña a concellería dela. Respecto ao permiso de portos, polo que se me preguntaba, é que estábamos a valorar a posibilidade de facer unha ruta sen barco con degustación a bordo de produtos da nosa ría. Quixemos mirar todos os requisitos cos que nos poderíamos atopar e así poder valorar o proxecto de poder leválo a cabo ou non. Respecto ás axudas para ano que ven, todavía non temos orzamento, pero por suposto que vamos a estudiar a posibilidade de entregar máis axudas aos autónomos. Creo que pola miña parte xa está. Perdón, alcalde, que non escoitei a última resposta da concelleira.
Non escoitei. Perdón, decía que todavía non temos orzamento do ano que ven, pero que vamos valorar a posibilidade de entregar máis axudas aos autónomos cando teñamos o novo orzamento. Concelleira de Medio Ambiente. Boa tarde a todos. Pois, do pleno de hoxe, sobre a denuncia dos montes comunais de Marraxón sobre un vertido, pois teño que revisar a documentación e xa lles contestarei. Respondendo ás preguntas do pleno pasado sobre a desratización, estes meses estivose reactuando en puntos moi concretos que foron baixo avisos puntuais de problemas que se atoparon. Este mes de setembro xa toca o mantemento trimestral, entón realizarase en todas as parroquias e xa se incluíron todos estes últimos avisos que entraron por rexistro. Tamén me preguntaron sobre a limpeza das praias. Comezou en xullo, tivemos un retraso dunhas semanas na licitación porque non presentaron empresas. Entón, pois, tivemos que volvelo a sacalo. Creo que non teño ninguna máis. Gracias. Concelleira de Obras e Servicios. Con respecto ás preguntas sobre os servicios, en relación co tema do biotriturador, nun primeiro momento licitouse un biotriturador e quedou deserta esa licitación. A subvención que tiñamos era dun biotriturador e un tractor. O quedar deserta do biotriturador considerouse que era mellor sacar as dúas xuntas, co cual volveuse a sacar. Esperemos que agora sí que haxa empresas. O tempo é que saleu en agosto e as empresas que se interesaron por elo era un tema de suministros e demais. Entón, por iso, quizás quedou deserto. En canto ao tema da farola da altura do Tortoni, hai un problema nesa liña. Estáse valorando o problema non só da Tortoni, sino de 6 farolas máis, para proceder á súa sustitución. Temos que ver un problema, estarse traballando con un tema de instalacións para ver como actuar nelas, se esa reposición do que sería mediante zanxa e todo eso, pois si ve a mellor solución e a máis económica. En canto ao tema de que das luminarias do Ruber xa contestou a compañeira Sandra. Con respecto ás da semana pasada, pois as facturas ata o pleno anterior de uso 19 de Forestal Atlántico, no pleno de xullo deuse as cantidades. Con respecto ás facturas de Autopeixa, non hai ningunha factura de Autopeixa. Con respecto a que se arrancou un laranxo do Muiño do Redondo e onde está, non se arrancou un muiño non se arrancou o laranxo caeu. Retirouse, comprobouse que estaba, se podía recuperar ou non, e plantouse na zona de compostaxe, na plaza interior, onde se atopan os rapaces das Panés. Co cual, calquera que poida ir por ali pode ver que sentoulle ben o terreo aquel que está todo compostado, aí está. Con respecto á Casa de Cela, pois sí, estamos intentando ver se realmente ainda se planteou nunha moción no pleno pasado, na que vostede tiña tamén algo que decir con respecto a ele, para intentar que fora un edificio que estuvera vinculado co tema do Camiño Inglés e que se pudiera disfrutar tanto polos veciños como veciñas de Fene como polos nosos visitantes. Dende o Goberno estáse estudiando que facer e cal é a mellor opción para darlle un uso a esa Casa de Cela. Recuperáronse o que serían os proxectos existentes ou os planos que existen da Casa de Cela e tamén os proxectos do que sería o Parque do Pallaso. En canto á Escola de Chamoso, na Escola de Chamoso hai un problema de limpeza de canalóns e de acentamento dunha das aulas, que é a petición que nos fixo Gloria. Estáse a valorar a mellor solución para poder levala. En canto ao parque en Sillobre, estáse a traballar para a súa contratación. En canto ao parque do FEAL, estáse tamén tramitando os orzamentos para a súa colocación. En canto zonas verdes, recreativas e facturas, pois entregouse a documentación que vostede solicitou por escrito.
Para evitar todos estes problemas de este tipo de contratación que vostede pregunta sempre, estás a traballar desde xaneiro para poder levar a cabo a contratación con novo orzamento dun prego para regularizar esa situación. En canto a unha zona azul, na zona azul, isto cerca da banca, tratábase dun problema que tuvo Viacua. Viacua tardou un pouco en cerrar esa obra porque tiña que facer unha comprobación de presión e antes de poder rematala, pois estuvo aí, ten razón, un pouco parada. En canto ao corte do carril na Avenida do Mar, procedeuse a realizarlo a semana pasada, despois de facer as continuas averiguacións con respecto ao tema da responsabilidade. Contactouse ca empresa que fixera esa reparación, contactouse co tema de Viacua, fixose comprobación da tubaxe, e tamén se contactou con GESECO, e unha vez contactados con todos eles e comprobado que non existía fuga, pero que era un error, pois un tema de como se chama, de compactación e demais, pois fixose a actuación e delimitarase a través de un informe que está pendiente de evaluar despois de executalo e delimitarase as responsabilidades do mesmo. En canto a limpeza de cunetas, pois, de momento, todas as cunetas, pese a que, según vostede, repiten considerablemente que non están limpas, pois, de momento, non houve ningún problema con elas. De todas maneiras, estás a traballar para sacar en breve un tema de paquetes, con tema de o que serían lotes, vale, lotes por parroquias. En canto ao peirao de Maniños, unha reclamación de fuga de auga, pediuse documentación a Viacua, para ver si tiña algo que ver, como estáse pendiente de recibir ese informe que todavía non nos lo deron. En canto a queixa do carril, pois esta queixa reiterada, cando se fixe unha regularización do firme, esta veciña pois non lle gustou a solución que lle demos, propuxemos outra e tampouco lle gustou, entonces ahora estáse a traballar para sacar a licitación o que sería xa por fin esa obra que leva desde fai moitos anos aquí pendiente, que vostedes tampouco tramitaron, estáse retomando toda esa documentación para por fin sacar a licitación. Daquela, o problema desta señora e desta veciña quedará listo. En canto á instalación de contenedores, pois certo é que hai algún traballador que é colaborativo e que realmente o que fai é darnos a situación de onde atopa problemas veciñais, pero non só pola falta de contenedores. Falle moita gracia o señor Gumersindo. Como non, todos os días, en pleno, o señor Gumersindo dalle gracia e rí. Pois esa é a realidade. Claro, despois así fan sempre as mesmas preguntas. Entón, as queixas dos contenedores. As queixas dos contenedores, se vostedes as leiran, non é por entre comunicación de que faltan contenedores, pero sobre todo é unha queixa a falta de respeto de algúns veciños, sí, a hora de facer a selección do lixo nos contenedores. Por outra parte, preguntáronme sobre 3 trampolís. Sí, compráronse 3 trampolís, solamente o suministro. A colocación realizou unha personal municipal. Están pendente a colocación de 2 deles por parte dos mesmos operarios que colocaron o primeiro. O que pasa que ahora mesmo están de vacacións e temos un problema de alturas, co cual procederemos a solucionalo en canto volva. En canto ás bandas rugosas, contestou Sandra, pero de todas maneiras, vostede preguntou a baixada do Peirao de Perlío, entendemos que é da Ribeira de Barallobre, que... Bueno, pois se en Perlío, a estrada non é nosa. Vale, entonces, e despois, todo o que está con respecto ás fochancas e todo o demais, está pendiente de contratación. Se me permiten, quedoume unha das preguntas que fixeron sin respostar. Bueno, sobre iso que estaban comentando, efectivamente, que o Peirao de Perlío, a estrada do Peirao de Perlío, solamente o primer tramo de abaixo é do Concello, o resto é da Xunta. Esa estrada é da Xunta, non pertenece ao Concello. Co cal, bueno, claro. Vamos a ver, había unha pregunta que facían antes, que a contestaría eu, lóxicamente, porque sobre a Axencia de Protección de Datos. Efectivamente, houve unha reclamación debido a
a unha multa da Policía Municipal e houve unha persoa que reclamou que se anularan os datos persoais e todo eso. Se procedeu, o que pasa é que na solicitude, bueno, pois esa persona, por decir de alguma maneira, cureu un malo impreso, pideu solamente unha rectificación, que foi o que fixo o Concello, e despois decía que se refería a todo o que viña no impreso. Bueno, pois se corrixiu e en principio nada máis. Non sei. Algúnha cousa pendente? Sí, señor alcalde. Bueno, de hoxe, así vistas por arriba, quedaría pendente se se solicitou, ou sea, se se vai a requerir, ou sea, se se vai a susanar a solicitudes feita pola AMPA do ramo en relación con ese paso de peóns, se se fixo algo, se se vai facer, que foi esta pregunta que quedou aí pendiente. E respecto ao outro día, as preguntas do outro día, aclarar, como di o señor alcalde, que sempre quere poñer orde, pero despois se lle olvida que os rogos non son para contestar, pese que algún concelleiro así o fixo, pero non nos parece mal. Aclararlle a concelleira de promoción de emprego que a pregunta non iba destinada para a promoción económica, e máis o di claramente que o rexistro de entrada de data 6 de xulio, número 3527, da Consellería de Promoción Económica, con independencia, Consellería, non iba a Concellería. Pero, bueno, da igual que entenderon que non tiña que contestar. Nos queda por contestar, usted di que somos reiterativos, pero para mostra un botón. Cando ten pensado reparar as fochancas no camiño dos Carballás? É que, mire, foi no pleno anterior, pero que xa levamos 5 meses con este tema. 5 ou máis, dos Carballás, da Brea de San Marcos, de Riosá, que dan noxo, de vergonza. Di vostede, a limpieza das cunetas, e dicíamos dos sitios en concreto, Chousas, a queixa do camiño de Bea, o mal estado de Bullo, arreglo do camiño do Penedo, no número 17.2, que hasta lle aportaron fotos en firmas, e siguen estando igual. E non pasa nada. E usted di, estamos en ello, pero que estamos en ello? E lle pasou o verano, que vai usted a resolver as fachoncas cando empeza a chover, as cunetas cando empeza a chover. Como vai a ter algún problema vostede agora nas cunetas se non está chovendo nada desde fai máis dun mes e medio? O que chove foi pouco. Claro que non ten problemas usted. O problema é cando veñen as choivas. Entón, decirlle aquí, que ten pensado facer? Que non lo conteste, porque esta pregunta é a terceira formulada outro día. Cando vai a solucionarse o rebacheo? Tamén lle preguntamos unha pregunta que tiñan vostedes, o tema do aparcamento do Río Sandeo. Sí que lle preguntamos na outra comisión, ustedes o anunciaron a bombo e platillo, queremos saber de que informes están pendientes. Fai 2 meses e medio, vostedes, a requerimento do Partido Popular, contestaron que, pese a que salieran en prensa, habían solicitado os informes e non iban a facer o aparcamento. Pero a día de hoxe, se xa o preguntábamos en agosto, remata a temporada de playas, queríamos saber en que estado está. Non, cando se vai facer, se vai desistir o Concello, etcétera, etcétera, se non lo pode aclarar, non? Tamén queríamos preguntar polo tema de San Valentín. Amañaron o tema de San Valentín, do carril que estaba cortado. Tamén queríamos reiterarlle que a pregunta número 13 é o plan de envellecemento do lavadoiro de Casanova. Ese lavadoiro non é o que temos aí arriba, non é ese, de Casanova non é. Pois nos gustaría saber en que se invertiu. Se non lle importa, continúo, que eu hasta non lle intervenir. Se invertiu os cartos para cerralo, queríamos saber onde está ese lavadoiro de Casanova e en que vai a consistir. Despois, tamén nos gustaría saber en que afectou a FE no informe de inspección de augas de Galicia, que creo que eso non lo contestou a concelleira de Medio Ambiente. E chegou por rexistro, esa pregunta número 18 ou 19, se é un informe que di a calidade das augas ou se realmente é un informe que informa negativamente a nosas playas. Tamén preguntábamos tamén por unhas queixas dun usuario que desconocemos en acceso ás playas de Fene, que conocemos a súa tramitación polo tema da mala accesibilidade. Esa era unha pregunta do Pleno, que están aquí incluídas. Despois, respecto ás facturas que nos pedimos, que sempre son as mismas, non,
é que hai unhas empresas que sempre facturan o mismo, sen ter contrato, que é alucinante. Pero a pregunta era moi clariña no anterior pleno, moi clara. Rexistro de entrada de data 12 de xulio de 2021. 14.951,97. Uso 29. Operarios de limpieza. Operarios. 14.951,97. Uso 29. Operarios de limpeza. Se non se contratan persoas, porque non se pode, que o que se contratan son servicios, porque esas facturas falan de operarios. Operarios son traballadores, personas, que nos gustaría que vostede nos lo explicara. Como pode ser un traballo que está definido, poñer que é unha partida a tanto alzado, o pon ao lado das facturas. No rexistro de entrada non hai que ir ás facturas. Partida alzada para a execución de traballos de limpieza de calles, pabeleras e desbroces. Operarios de limpieza. Fala de traballadores que se están a contratar, traballadores ou servicios. Nos gustaría que non aclarare se usted é a responsable disto. E despois, como un servicio definido pode estar al tanto alzado. Iso non pode ser. Ou sí, pois que non lo explique, non? E despois, preguntábamos tamén por unha denuncia da antena de Magalofes, que tamén lle quedou pendiente, non sei se será un tema da Consellería de Urbanismo, entendemos que sí, nos gustaría que nos... Bueno, nós non seremos que reparte as preguntas, senón o señor alcalde. Se nos podían explicar en que consistía, me están a comentar que esta xa se contestou en comisión, o do Parque do Feal, en principio, esas serían as preguntas fora das consideracións, que evidentemente entendemos que non é este o momento no pleno de facelas, porque non vamos a facer consideracións ás preguntas que vostedes contestaron, pero sí que nos contesten as que formulamos no pleno do mes de agosto, se pode ser. Moi ben, non sei, me parece que quedaba o Ampa o Ramo. Sí, si queren aclarar. Con respecto a esa, si é certo que se me pasaba polo medio, a Policía Local está facendo un informe sobre toda a zona coa petición da AMPA e as posibilidades que hai. Con respecto ao aparcadoiro de Coído, da zona das praias ali en Limodre, efectivamente chegamos a un acordo, como se chegan os acordos inicialmente de palabra, ese acordo hai que materializarlo por escrito, e se trata de dúas parcelas que o titular ten as súas escrituras, pero non coincidían no tema catastral, porque unha delas debía ser de compra máis reciente, non estaban os titulares acordes, tuvo que resolver esa parte, el quería facelo, ou eles, que é unha parella, e ademais coincide que son o que aparentemente era unha entrada dunha parcela, resulta que eso era de outra parcela, do mismo propietario, que nos deixaba todo, pero eran dúas parcelas distintas, co cal temos que encargar un plano, acotar ben a zona, eso foi o que nos está demorando, o que é a asinatura do contrato, porque a parcela en sí mesma, na miña opinión, que non é de técnico, é que non necesita demasiada obra, nada máis que na entrada, preparar ali con un tubo, rechar un pouquiño e o resto, a actuación é mínima. Pero, con todo, está na zona de costas, é moito máis complicado do que aparentemente facendo ben podía parecer, e esa é a causa do retraso, que non é outra. Dixo vostede, además, no pleno anterior, estará para o ano que ven? Pois sí, para o ano que ven estará. Sí, non sei se Medio Ambiente quería o da Augas, que estaba correcto. Sí, de Augas de Galiza fai unhas semanas entraron 2 informes, pero esos 2 informes son de 2 vertidos diferentes. Un que se denunciou en Río Sandeo, que se realizaron as probas e non había rastro de vertido, e outro que foi en Vilar do Colo. Mandaron os resultados das análisis das augas sobre esos 2 vertidos. E tamén houve outro que era sobre as calidades da auga das praias, pero non houve ningún máis de augas. É que a calidade das augas é excelente. Mar, por favor. Con respecto ao do lavadoiro, na comisión entregareille copia da subvención e así xa poden vostedes ver o proxecto e de que se trata. Con respecto ao tema das facturas, entregouselle a xustificación de que realmente ao final o que se está facendo son desbroces. Sí,
Estáse facendo o desbroce. Vostedes pediron copia a documentación de uso e entregóuselle. Entón, nesa documentación hai partes diarios de traballos que se están a facer. Entón, está a documentación que vostede solicitou. Si quere outra documentación ou necesita calquer outra cousa, pois... Con respecto ao tema de cando se vai facer a reparación, xa lle dixen que estaban pendiente de contratación. Non é o que vostede quere escoitar, pero é así. Entón, está pendiente de contratación tanto as fochancas como as cunetas. Ben, pois, se non hai ningunha outra intervención, damos finalizado o pleno e lle damos a palabra que está solicitada. Sí, cando queiras.